Engada por invitar a Xunta de Galicia a estar hoxe aquí na comarca de Valdeorras con vos. Sabedes que para toda a Consellería, especialmente para min, é un acto, especial, o acto da Fundación Ingada, porque, sabedes que foi o meu primeiro acto como director xeral hai 5 anos, cando me invitastes a estar un chuvioso e pouco agradable día en Vedra facendo o camiño, os que seguro que algúns de vos acordadesvos. E está ben tamén que a Fundación Ingada sempre teña ese reto de buscar o sitio máis lonxe posible para facer o camiño, non? Estivemos na Fonsagrada, estivemos, máis cerquiña de Santiago, pero ahora estamos tamén, fomos a Fisterra o ano pasado, este ano a Valdeorras, e xa nos queda esa tranquilidade que máis lonxe xa non podemos, xa non hai un sitio en Galicia que podamos máis lonxe estar. Pero di Claudia que igual, en todo caso é un placer, é unha alegría estar hoxe con vos, compartir este 11º Camiño da Diversidade, con ese fin que mantemos, non? De fomentar que todas as familias, con independencia da súa situación e das circunstancias familiares, poidan ter unha vida o máis normalizada posible, o máis diversa posible, e nese sentido, por suposto, sabedes que contades con todas as administracións no voso apoio e tamén coa Xunta de Galicia.